Bo día, que tal? Que tal estades por aí? Agardando emprego, entendo, non? Sí, claro, como non. Achegámonos ata aí, ata o Grupo Galejobs, porque queremos falar un pouquiño, dar unha visión de como está o emprego en Galicia para o que ven, que o verán. Entón, cales son os traballadores máis demandados neste momento? Ana, que imaginemos que van a ser, pois, os empregados dos futuros meses de xullo e agosto. Pois o certo é que nos chamou a atención porque, como saberá a audiencia, en Galileo se van publicando ofertas todos os días, porque son as empresas as que as van publicando cando teñen esas vacantes. Entón, é certo que as nosas cifras pois van variando constantemente, non? Pero collendo as cifras da semana pasada, do venres, que é o máis reciente que temos analizado, esperábamos que aumentara moitísimo a hostalaría, polo tema, pois, non, asociado ao verano, ao turismo e a hostalería, todo o aumento das postos que se precisan en restaurantes, en bares e demais, pero o certo é que aumentou moitísimo a sección de oficios, concretamente con empregos tales como mecánico, electricista, caldereiro, incluso piden docentes pois de oficios como carnicería, e temos tamén por outro lado, na parte de educación, tamén subiu un 6,3, temos agora mesmo do portal, son as ofertas de educación. E por qué? Porque parece non que son uns meses nos que a educación precisamente vai diminuir polo tema de pois que non están os colexios activos e demais, pero se requiren moitísimos monitores de tempo libre, profesores de inglés, profesores particulares, sí que está medrando moito ese sector. E despois tamén, por outro lado, outro sector que tamén nos sorprendeu foi o aumento nos servizos sociais co referente a cuidadores a domicilio, non? Sobre todo o tema do posto de axuda a domicilio, tanto en fogares particulares como en residencias, non? Que precisan a xente que se desplace aos domicilios dos pacientes ou que faga esos cuidados ali no seu centro. E despois, como sempre, pois o tema por exemplo, a sección de comercial é un dos sectores que no noso portal pois sempre está dos máis demandados, se buscan constantemente, no verán tamén aumentou, pero sí que é certo que unha desos eidos, non, nos que sempre temos ofertas. E en xeral en Galejobs o certo é que nós sempre, dende o noso inicio, no 2015, sempre tivemos a maioría das ofertas desta sección que che comentaba de comercial, de enxeñería e produción, o certo que se piden moitos enxeñeiros a través de Galejobs, e despois tamén a parte, a que xa todos creemos, non, a parte tecnolóxica, o TIC, o momento de programadores Java, programadores webs, todo este sector sempre está tirando moito do emprego e é algo moi estable ao marxe da época do ano na que estemos. Claro, entón, estábamos falando de cales son eses traballadores máis demandados para este verán en Galicia, que non sei se coincide, Ana, con eses traballos que foron os máis demandados neste ano 2019, no que levamos de ano. Pois non de todo, por isto que che comentaba do aumento dos servicios sociais, de precisar, non, coidadores, de precisar monitores para cuidar os nenos tamén en verán. Isto sí que se nota que é algo moi estacional. Para nós, cando revisamos as nosas cifras do ano pasado, de todo, do 2018, e tendo en conta a maio do 2019, o que máis se pedía sí que é certo que é comercial, que é unha das que, como che comentaba, se mantén, pero, por exemplo, volvendo o que che decía da enxeñería, non? Ti faz, digamos, este análise dende o 2018 ata o mes de maio deste ano, e a enxeñería comercial e sanidade, incluindo tamén a parte de tecnoloxía que comentaba, son as máis demandadas. As máis demandadas, pero, gañan por goleada. Seguindo desto estaría a administración. Administrativos é certo que tamén é un sector que se precisa bastante, e despois xa teríamos outro tipo de sectores como o tema de construción, de oficios e hostelaría, pero sí que quedan moito máis por abaixo. Estos sectores son os que máis medraron de cara ao verán. O que che comentaba, oficios, educación, estes cuidadores a domicilio, non, dentro da parte de servicios sociais ou sanidade, sí que é algo que notamos que é máis estacional. En xaneiro, por exemplo, o tema de comercial, enxeñería e administrativos é constante. O sea, isto é certo que tanto xaneiro como maio como agosto precisase xente, e mesmo incluso en administrativos o que notamos, por exemplo, sí que é certo, non, que de cara ao verán o mellor as oportunidades son máis orientadas a sustitucións, non? Sustitucións de verán, apoio para esta falta de persoal que está de vacacións nun momento dado. Pero sí que é certo que son seccións bastante estables.
Ben, por anos anteriores, Ana, sabemos que os datos registrados no paro en verán sempre son máis baixos que noutros momentos do ano. Incluso hoxe, bueno, pois nunha portada dun coñecido xornal galego podíamos ler o titular que dicía: Galicia é a autonomía que máis empleo estival va a crear, va a crecer un 14,2%, el doble de la media estatal, para firmar 74.000 contratos. Todo apunta, non, que este ano tamén vai a ser así e que vai a ser, bueno, pois 3 meses de bo dato para o emprego en Galicia este verán. O gallase xa, sí. O certo é que a nós sí que nos pasa de cara ao verán que se nota ese repunte de ofertas de emprego no portal galejobs.com. Tamén nos pasa, pois como imaginaredes, de cara ao Nadal. Son épocas nas que sí que medra o emprego. O certo é que nós tamén sempre somos bastante cautas con isto, non? Somos optimistas, pero con cuidado, porque sí que eso é aumentar estas vacantes, sí que eso é aumentar o emprego en verán, pero bueno, o noso obxectivo polo menos é tentar que se manteña, non? De feito, o ano pasado sacamos un artigo no noso blog precisamente con consellos para esa xente que está sendo contratada en verán para que tente aumentar as súas posibilidades de quedarse na empresa, ou de que esa empresa que o mellor non pode acollelo como novo empregado lle dé algunhas recomendacións, unha carta de recomendación precisamente para que poida atopar outro traballo, non? Nos o que si vemos con optimismo, digamos, e con gañas e con esa potencial, non, que pode ter para os empregados e para os novos empregados, para eses becarios que mellor están rematando todavía a súa carreira, os seus estudos, e que poden dar ese pequeno pasiño ao mundo laboral en verán grazas a estas sustitucións pequeniñas de 2-3 meses. Non é o ideal, nos o que tentamos sempre é buscar, non, ou potenciar ese contrato máis estable, máis de longa duración, porque de feito creemos que non é só bo para o empregado, senón para a empresa, non? Que ás veces estamos formando xente nova pensando que esa é a solución, non? Ter eses contratiños pequenos, e moitas veces ao final perdes máis que gañas, non? Cando ti formas unha persoa e apostas por ela e apostas por un contrato de máis longa duración, pois sempre é positivo tanto para a empresa como para o crecemento da comunidade e para o empregado. Nos notamos moito esta diferencia en canto ás ofertas que se publican directamente no portal, en galejobs.com, que, bueno, xa falamos máis veces, calquera empresa pode, ou particular, se quere, pode publicar as súas ofertas de forma gratuita, pero despois temos outra área que é a Galejobs Selección, que é na que algunhas das empresas deciden encargarnos a nós ese proceso de selección. Nesta zona, nesta área de Galejobs Selección, notamos que o que nos piden sí que é de máis longa duración. É dicir, cando a xente, digamos, que inviste en buscar o profesional axeitado e que un equipo de profesionais o reclute, digamos, e faga esa preselección, normalmente é porque o posto vai ser de longa duración. Entón, por sorte, a xente coa que nos tratamos dende a área de consultoría de recursos humanos, sí que son postos que, bueno, podes decir con toda a tranquilidade, non, que son postos pois máis estables. E no portal pois temos un poquinho máis esa variación. Ben, independentemente do posto de traballo o que queiramos optar, Ana, cal é o perfil de traballador que se está pedindo neste 2019? Últimamente, bueno, pues estamos escoitando moito persoas, non, que se adapten aos cambios, persoas que teñan, bueno, pues coñecementos das TICs, da tecnoloxía, non sei, contanos. Sí, isto é algo, eu creo que xa obrigado en case calquera posto. O primeiro que che iba a decir é que depende moito do posto do sector do que estamos a falar, pero sí que é certo que como característica transversal en case todos os sectores é esa adaptabilidade ao cambio, esa flexibilidade, porque hai moitas empresas que se están replantexando moitas cuestións internas, protocolos de como se traballa, isto fai que moitas veces se empregue nova tecnoloxía e que estas persoas que o mellor non son profesionais da tecnoloxía teñan que coñecer, polo menos a nivel usuario, eses entornos, non, esa base informática para poder manexar estes novos programas que se están a empregar na empresa, precisamente para ter máis efectividade, para poder medir como se está traballando. Entón, todo o que o tema TIC, todo o que o tema tecnolóxico, cada vez máis se está precisando, incluso en postos nos que o mellor non crías que se iba a poder precisar, non, ou que iba a ser tan relevante. Outro día falábamos cunha empresa de informática que xusto estaban instalando, por exemplo, todo o que a zona wifi, non, a zona de internet, en naves enormes de produción, de puramente produción, non, de tema alimentario, de outro tipo de produtos, nos que ata o de agora non había internet sequera porque non se precisaba, non? Entón nos decían, non, é que agora estamos cada vez máis instalando internet en naves enormes para que a xente, pois, do almacén, que leva parte de logística, os operarios, teñan sempre
unha ordenadora a súa man, teñen sempre un acceso para poder registrar o que están facendo, entrar neste tipo de programas informáticos. Entón, por exemplo, isto é algo que hai uns anos pois non estaba nin instalado, o sea, que nos comentaban que non estaba nin instalado. E sí que é certo que unha das cousas que unha das maiores fendas digitais, non? Esta fenda digital que ás veces vai asociada a temas da idade, pero ás veces é simplemente pois por coñecementos do empregado, e pode ser un dos problemas para a xente que se queira incorporar agora de novo o sector laboral ou que se queira reciclar. Entón, sempre decimos que tanto o tema digital, o tema de coñecer, xa decimos, a nivel usuario, pero polo menos o entorno da ofimática, o entorno dos buscadores, non? O máis básico é fundamental a día de hoxe. E despois o tema do inglés, que o certo é que non en todos os postos, claro, pero cada vez en máis, porque por sorte hai moita empresa galega que está medrando moito, moitas delas medrando fora de Galicia e mesmo de España, non? Nos estamos facendo algunha selección de xente que está buscando persoas, por exemplo, pois eu que sei, en Singapur, en Reino Unido, en Irlanda, que o mellor están buscando xente que vaya para ali, ou xente de galegos dali que veñan para aquí, ou xente que estea traballando aquí, pero que se comunique coas súas oficinas que están fora de España. Entón, aí o inglés, aínda que non esteas traballando 100% con traballadores anglosaxóns, sí que é certo que se precisa. E, bueno, o tema, o que decíamos, en xeral, flexibilidade, adaptabilidade son as palabras clave que máis nos piden. Dependendo despois se o posto é máis de, digamos, de mando intermedio, pois sempre o tema do liderazgo, non? E da iniciativa, pois sempre importante tamén. Ben, e en canto a formación, que oferta formativa tedes este verán dende Galejobs? Pois mira, nós, falábamos antes que somos xa dende hai un par de meses Grupo Galejobs, entón o que en galejobs.com, puramente no que é o portal de emprego, temos unha sección que é de formación e son cursos online precisamente para, por un lado, esta xente que está intentando buscar traballo que non quere facer unha inversión moi alta, que lle sexa máis rentables e máis asequibles, non? Poder afrontalo, e por outro lado, polo que falábamos dos horarios, non? Hai moita xente que está traballando e que o mellor incluso en verán segue traballando, ou que o mellor por temas de conciliación precisa realizar estes cursos pois un horario de noite ou o sábado, ou digamos organizarse un poquinho o seu xeito, non? Entón, nós en galejobs.com, na parte de formación, temos cursos online que están abertos todo o ano. Hai unha parte deles que sí que se vai iniciando mes a mes. Por exemplo, hai pouco abrimos unha sección de Excel, a diferentes niveis, non? Pois cadros de mando, macros, un Excel máis inicial, porque hai moitos postos administrativos, sobre todo, pero tamén de marketing, de xestión de recursos humanos, de xestión de logística. O Excel cada vez é máis preciso e empregado. E outro tipo de cursos que temos sempre abertos, pois serían todo o tema de marketing digital, temos cursos, por exemplo, de ISO 9001, que sí que se está pedindo moito. Estes cursos se pode acceder no verán, e sí que temos un pequeno repunte en verán de xente que o mellor ten un poquinho máis de tempo para facer estes cursos online. E diferencio moito isto dos cursos online, digo moito de online, porque nós temos tamén unha escola propia que se chama CEGADE Management School, é unha escola na que impartimos sobre todo formación para recursos humanos, pero bueno, sería un pouco formación para áreas estratégicas da empresa, e neste tipo de cursos que son presenciais, sí que é certo que en verán paramos, facemos un pequeno descanso, estivemos facendo o programa executivo de recursos humanos ata aí 2 semaniñas, e facemos un poquinho o calendario escolar, digamos, deixamos o verán un pouco máis libre, porque é certo que o perfil de alumno é diferente, a xente que ven a esta escola é xente que normalmente xa ten un posto neste sector, neste caso de recursos humanos, xa está traballando, xa ten un horario intenso, e xa fixo este pequeno esforzo durante todo o ano de vir ás nosas aulas venres e sábados, non? Intentamos metelo nesas horas para non comerlles tamén un pouco o verán, pero xa temos programado novo curso tamén presencial, pero sería de cara a outubro. O que fixemos é este curso que nesta ocasión vai ser en Vigo e vai estar centrado nas políticas retributivas de recursos humanos, na estrutura salarial, como facer a nosa estrategia, non, de salarios dentro da empresa. Este curso, aínda que vai ser en outubro, sí que o fixemos xa sacar estes días, xa está cunha promoción dun 20% para reservas anticipadas, non, antes do 4 de agosto, e bueno, tentamos así de alguna maneira estar presentes
ter estes cursos online para quen os queira facer en verán e xa adiantar estas reservas de cara a outubro. Pero bueno, sí que é verdad que o verán o deixamos un poquinho libre, que estemos xa moi saturados de traballos e de ofertas. Pero bueno, intentamos deixar ese pequeno tempo de relax e ir pensando xa en setembro, outubro. Ben, importante tamén, Ana, é saber como podemos ser usuarias e usuarias de Galijobs. Bueno, oferta que é moi sinxelo, pero hai moita xente que nas feiras de emprego cando vamos todavía non o ten moi claro, entón non está de máis que o aclaremos aquí. Galejobs, con poñer Galejobs en Google xa aparece a web, pero senón sería galejobs.com, sempre o explicamos con gale de galego, jobs como traballos en inglés, para que sexa fácil de entender. Cando se entra nesta web simplemente hai un botón que pon crear perfil na zona superior e simplemente temos que premer aí, cubrir o formulario, clicar nun email que nos chega de verificación e xa temos o noso perfil. É dicir, sería cubrir formulario e xa temos o perfil. Despois, o máis importante de todo é que a xente lembre completar o seu perfil, porque hai moita xente que o que fai é crea o perfil e tenta inscribirse nas ofertas co perfil baleiro. E claro, a web non lle vai deixar porque é moi importante que teñan a información de estudos e experiencia para que as empresas poidan valorar se pasa a seguinte fase, non? Se o chaman a entrevista persoal. Entón, digamos que o truco, digamos, o máis importante a ter en conta no momento que se creen o perfil é lembrarse de completar o perfil, a información, importantísimo. Unha vez a teñan lista, xa se poden inscribir en tantas ofertas como queiran. Entón, en sí, o manexo do portal tentamos que sexa bastante sinxelo, e, bueno, sempre estamos disponibles en Galejobs. Na parte de contacto teñen o teléfono e o email para calquera dúbida, calquera problema de creación do perfil, pois aquí estamos. Ben, e con cantos usuarios contades nestes momentos? Bueno, pois encántame que me fagas esta pregunta, porque o certo é que cada vez o número medra máis e estamos moi contentas. Agora mesmo temos xa máis de 35.000 usuarios e usuarias, e máis de 1.100 e pico empresas que tamén están confiando en nós. Entón, bueno, a verdad que nos estamos encantadas, porque o certo é que cada vez hai máis xente que se crea o perfil, que queda contenta co uso do portal, e bueno, e de feito tamén nos intentamos estar moi presentes para estes usuarios, como decía ahora, non? Se teñen calquera problema que nos chamen ou nos manden emails, pois isto pasa tamén con suxestións que teñan de mellora do portal, tamén intentamos ter todas en conta. E nada, o que che digo, cantos máis usuarios e cantos máis empresas mellor, porque máis diálogo entre demandantes e ofertantes teremos e máis posibilidades de que medre as contratacións. Ben, e xa para rematar, Ana, tedes sí. Estatísticas das persoas que atopan traballo grazas ao voso portal de emprego? Pois mira, esta é a parte máis complexa de medir, polo que che comentaba de que as empresas, a maioría delas, empregan o portal como a plataforma para difundir as súas vacantes. Isto que quere dicir é que crean o seu perfil, publican as súas ofertas, ven os candidatos e os xestionan internamente. E non, claro, nós non temos ese feedback da empresa de a quen contratou finalmente. Sí que temos os finalistas, por exemplo, non? Todas as empresas que publican en Galejobs sí que é certo que son empregos reais, estamos sempre verificando isto, pero non temos unha cifra de contratación final. O que temos é unha cifra de, como che comentaba antes, da parte de Galejobs Selección, que sería a parte de esas ofertas que nos xestionamos estos finalistas, non? En que levamos os finalistas á empresa. Neste caso, por exemplo, sí que é certo que aumentou moitísimo tanto os encargos como as contratacións, non? Porque ao final todos os encargos que nos fan normalmente rematan en contratación, por eso nos chaman para facer esa preselección, e agora mesmo, mira, é unha parte do negocio que hai pouco era moi pequeniña e agora mesmo xa é o 25% da cifra de negocio do grupo Galejobs. Entón sí que é certo que todos os meses temos o mellor 10 procesos que se están xestionando con xente que está encontrando traballo, pois tanto, mira, estamos levando procesos tanto de responsable de recursos humanos en Coruña, como de técnico de marketing digital, como de medidor forestal, como de electricista. O certo é que temos un amplo abanico de selección e bueno, cada vez se está contratando máis, así que esperamos que siga así a cousa. Pois nada, que siga así, volveremos a falar de seguro nunha nova tempada de Falamos de Emprego con Galejobs, sempre, bueno, pois cando queiras. Sempre está moi ben, non, ter vos a vos e ter esa visión ampla de como está o emprego en Galicia. Moitísimas gracias, Ana, e xa nos escoitamos a volta das vacacións. Gracias a vos, nada, boas vacacións. Igualmente, ata logo. Ata logo.